A presidenta da Deputación de Pontevedra deu a coñecer esta mañá os datos turísticos que nos deixou o mes de decembro. Carmela Silva dixo que a provincia contou cunha media do 40% de ocupación, 10,5 puntos máis que no pasado ano, o que converte ese mes de decembro, o do 2017, no mellor da última década. Hai que ter en conta que falamos dunha temporada de porcentaxes que non son elevadas en canto a ocupación hoteleira. O mes de decembro non é dos meses nos que máis visitantes veñen ás Rías Baixas e, ademais, pois case o 30% dos establecementos permanecen pechados nestas datas, por lo tanto, o 40% de media é un dato moi relevante, repito, 10,5 puntos máis que en decembro do 16. Por comarcas, Caldas contou cunha ocupación media do 80%, o Salnés do 45% e Pontevedra de máis do 30%, datos que foron, se cabe, máis positivos na fin de semana do 31 de decembro. Se falamos da fin de semana do 31 de decembro, fin de ano, hai que decir que esa semana rexistráronse porcentaxes de ocupación de máis do dobre que o resto do mes. A media da provincia sitúase rozando o 60% de ocupación nesa fin de semana de fin de ano. Neste caso, a comarca coa porcentaxe máis elevada foi novamente Caldas, 100%. O Salnés contou para fin de ano cunha ocupación media do 60% e Pontevedra de máis do 40%. O turismo rural deixou datos positivos para a provincia cunha ocupación mediana fin de semana de fin de ano do 50%. O perfil do visitante maioritariamente proceden de España, 88%, Madrid, Barcelona e Áraba son as localizacións que máis visitantes trouxeron á provincia de Pontevedra. No caso das persoas estranxeiras, o 12% restante verán de parte Portugal, Alemanha e Argentina. O 45% dase dos turistas que chegaron ata a nosa provincia teñen entre 35 e 65 anos e aloxáronse en hotéis por un período medio de 4 a 6 días, tamén aumentando o número de días que soen ter ocupación os hotéis nestas datas do ano. A presidenta da Deputación dixo esta mañá que é moi importante continuar facendo promoción da nosa provincia. Carmela Silva adiantou que entre os días 15 e 16 de xaneiro presentará a aposta da Deputación Provincial para unha nova edición de Fitur, unha cita onde xa adiantou que estará moi presente a desestacionalización en Pontevedra.